O partido que disputará o Club Deportivo Boiro en Barraña fronte ao Ribadeo o 11 de decembro trascenderá ao ámbito deportivo para tomar tamén un cariz social. O club organizou a iniciativa da Peña Cruzadas Boirenses, unha campaña de recollida de produtos de primeira necesidade de hixiene e limpeza. Unha recollida para familias e para persoas vulnerables. En este caso, dadas as necesidades da poboación, decidiron realizar unha recollida de hixiene íntima, de produtos de aseo personal e de limpeza, xa que son os produtos que máis se necesitan a día de hoxe. Ademais de no propio campo, os cidadáns que queiran colaborar poderán tamén achegar os seus produtos ata a Casa do Concello ou as dependencias da Cruz Vermella no Centro Social de Boiro. Vamos a ter 3 puntos de recollida importantes que se van a enfocar basicamente no Concello de Boiro, no hall de entrada, nas instalacións da Cruz Vermella e para colofón de cerre de petitoria ou de campaña o imos a celebrar o día 11 de decembro aquí en Barraña, que vamos a xogar como locatarios e ese día pois vamos a facer a recollida dos produtos que nos traigan os nosos siareiros. Todos os artigos recadados serán distribuídos por Cruz Vermella entre as familias do municipio con maior necesidade. Dende a entidade destacan o gran resultado deste tipo de campañas que a Peña Cruzadas Boirenses leva promovendo dende hai anos. Vamos a agradecer a colaboración tan profunda este ano do Club Deportivo Boiro, do Concello, da Cruz Vermella, como sempre con nós, por entender o fútbol non só como unha paixón, sino como un eixe vertebrador. O fútbol popular pode ser un eixe vertebrador da sociedade e isto vamos a demostrar nestas datas. A verdad que é unha campaña que dende as Cruzadas Boirenses se vai facendo dende xa moitísimo tempo e a resposta sempre foi moi boa.